na comisión de non nos vale. Buenos días. Vamos a dar comienzo a creer. Desde 350 Vale, este expediente de aprobación do orzamento, entón, bueno, vou intentar facer o menos extenso posible, pero si que vou explicar así algunha cousiña. Entón, imos comezar, o presuposto é por importe total de 6.071.900 euros e vou falar por programas, vale? No caso do 0110, como vos comentei en comisión informativa, é a República Pública, que nese caso é o Centro Polivalente, que rematamos de pagar ahora no 2025, por importe de 41.250,90 euros en total, as 13.20. Non é consecuente, quero dicir, ao final a orde do día, primeiro ten que ir o orzamento e despois o resto. Como? Sí, como polo punto 6. Vos descargaste a orde do día do pleno? Ese é da comisión informativa. Ahora é un blanco. O pleno é un proxecto de 6. Vale. É o orzamento, a planificación, os recursos, a planificación puntual no pleno municipal. Sigo continuando. Despois temos a 1320, que corresponde á seguridade e orde público, que nese caso é o salario de policía local e unhas pequenas partidas para vestiario e reparación do vehículo de policía local, por importe total de 43.909,90. Despois temos a 1350, que sería de protección civil, onde incluímos o salario do operario de protección civil máis a cuota anual da protectora de animais, de CAN, e unhas pequenas partidas de reparación e vestuario para a protección civil, de importe total de 31.432,50. Temos a 1360, que é o Servicio de Prevención e Extinción de Incendios, que serían os desbroces, 44.500 euros. A 1.500, que é a área de administración en xeral de vivenda e solo, aí atopamos o salario do posto de arquitecto municipal, máis varias partidas de arrendamentos de estacionamentos, o IBI de vivendas de Valladolid, os alquileres das compactadoras, as barreiras de seguridade, por importe de 115.176,54 euros. Despois temos a 1610, que neste caso é para abastecemento domiciliario de auga potable, onde atopamos as partidas de reparación da rede de abastecementos, o contrato de auga, análisis de fontes e a subvención do Fondo de Compensación Ambiental, que neste caso vai para a mellora da rede de abastecemento municipal de auga en Camanzo, 81.467,97 euros. A 1621, que é a recollida de residuos de limpieza viaria, onde atopamos a xestión de lodos e unhas pequenas partidas para os suministros de limpieza viarias, por importe total de 14.100. A 1622, que é o tratamento de residuos sólidos urbanos, onde atopamos a recollida de voluminosos e plásticos, ademais dunha pequena partida para un taller formativo de reciclaxe que solemos facer no Concilio de Verán, importe total de 23.000 euros. A 1623, que é o tratamento de residuos, onde atopamos a recollida selectiva de papel e cartón, que serían 185.000 euros. A 1650, que é alumeado público, onde atopamos as partidas de reparacións, o pago de enerxía eléctrica e a revisión de cadros, que neste caso serían 335.000 euros. A 1700, onde atopamos os servicios de benestar comunitarios, entre eles está a compra de terreo en Ferreirós para unha depuradora e a aportación da depuradora de Losón, por importe de 10.946,11. Despois temos a 1710, onde atopamos os salarios de 2 operarios de parques e xardíns, reparación de parques infantís e suministros para os mesmos, por importe de 41.000 euros. A 2310, que temos a asistencia social primaria, aquí teríamos os salarios da traballadora social, a administrativa de servicios sociais e a educadora familiar, ademais da aportación en xantar na casa, as axudas de emerxencia social en gasto corrente e para inversión. Este sería por importe total de 180.397,6 euros.
Despois temos a 2311, que é de acción social, na que temos a conciliación, o baile dos maiores, as excursións e unha subvención do plan de igualdade por importe de 98.000 euros. A 2312, que é de promoción social, na que temos os cursos parroquiais e as charlas formativas por importe de 16.600. A 2313, onde temos o contrato do SA por importe de 741.000 euros. A 2314, onde temos as retribucións salariais da directora de residencia por importe de 55.000 euros. A 2410, onde temos as retribucións salariais da técnica de emprego xa coa modificación da RPT, ademais do RISCA, que é a persoa que está en prácticas, por importe de 84.010 euros. A 3120, que é a limpieza do centro de saúde de Merza, por importe de 5.000 euros. A 3200, que é a retribución salariais dos dous conxerxes por importe de 59.390,75 euros. A 3230, onde temos o contrato de limpieza de colexios, ademais do mantemento, reparacións de colexios, aportación da escola infantil e as subvencións nominativas para as dúas AMPAs, por importe total de 179.300 euros. A 3300, que son os suministros non inventariables. Aquí teríamos a cantidade en revistas e periódicos por importe de 1.100 euros. A 3321, onde temos a retribución salarial da encargada de biblioteca xa con modificación de RPT, ademais dunhas pequenas partidas para material de oficina, 55.200 euros. A 3330 é de suministracións para os auditorios, 5.350. A 3331 para mantemento do Museo do Fontao, 2.400 euros. A 3340 é a promoción cultural, onde atopamos o contrato de música, o plan Concellos Línea 2, que son actividades culturais, ademais das subvencións nominativas de cultura, que neste caso serían Solaina, Neira Vilas, Punteirolo e Vello dos Cornos, e por importe total de 160.900 euros. A aplicación 3342 serían as actividades culturais para a xuventude, só é ser unha actividade que facemos no IES por importe de 1.000 euros. A 3370 é para mantemento de piscina municipal, 1.500 euros. A 3380 corresponde a festas e festexos. Aquí incluímos a festa do galo, degustación na Semana Verde, festa da castaña e chourizo, xuntanza dos maiores e o concurso de entroido e tarxetas de Nadal, por importe de 119.815 euros. A 3410 é o fomento do deporte. Aquí teríamos o galo co deporte, a San Silvestre, o gozo do Ulla e o contrato de deportes e as subvencións nominativas, que serían a S de Cruces, Fral da Carixa, Queltoi, Galo Cap e Kung Fu. Importe total de 159.874 euros. A 3420 corresponde a instalacións deportivas, e aquí atopamos unhas pequenas partidas para mantemento do campo de fútbol, suministración de peles, e a subvención que solicitamos para a mellora da piscina municipal. Neste caso serían 153.766,33 euros. A 4100 aquí atopamos a subvención para gandeiros de 8.000 euros. A 4311 temos a feira do galo de Nadal por 4.000 euros. A 4312 temos o mantemento da Praza de Abastos por 3.000 euros. A 4320 a promoción turística, que aquí serían folletos e algunha ruta de sendeirismo que temos a parte, 8.800 euros. A 4330 é o concurso de escaparates de Nadal, 435 euros. A 4411 é a transferencia que temos que facer polo transporte metropolitano, que serían 8.000 euros. A 4500 é a de infraestructuras. Aquí teríamos as retribucións salariais do administrativo de vías e obras, o encargado de vías e obras, 5 operarios, o plan Concellos Línea 3, que é a contratación de operarios, o combustible, elementos de transporte, arrendamentos e reparacións de maquinarias, investimentos con fondos propios para financiar obras, e a maiores temos as subvencións que é o plan máis provincia de Línea 1, que é o antigo plan Concellos, que aquí entraría o camiño en Cirela, un en Xeral, outro na Moa, outro en Obra, outro na Lama, en Sabreixo e outro en Cumeiro e en Nará. E pois teríamos o plan provincia extraordinario, que aquí teríamos a humanización da calle Neira Vilas, a Servo Iglesia Espazos, dende a de Sánchez ata o cruce da Neira Vilas, e a Travesía Vázquez 5. E por último o camiño rural, que é o antigo plan Marco, que é a mellora dende Ollares a Talareo, en Salgueiros, por importe total todo isto de 1.840.269,11 euros. Despois temos a 4530, que é para preparación e mantemento de vías públicas, por importe de 104.000 euros. A 9120, que aquí sería dos órganos de goberno, onde incluímos as retribucións salariais dos concelleiros e as asignacións a grupos políticos e asistencias a plenos, 185.400 euros. A aplicación 9200, aquí incluímos as retribucións salariais do secretario administrativo de Secretaría, a partida para as bolsas de emprego, teléfono, internet, mantemento de ascensores, contrato de informática, correos, seguros, prevención de riscos, asesoría fiscal, e unha compra de terreo en Bascuas, que aquí sería 494.211,72 euros.
Despois, a aplicación 9231 ten as retribucións salariais do administrativo de rexistro por importe de 51.051,68. A 9310 temos as retribucións salariais do interventor, tesoureiro e técnico de intervención administrativa, tesorería e intervención, incluindo xa a modificación da RPT, e máis o servicio de recadación do oral que temos delegados. E, por último, en canto ao presuposto de gastos, temos a aplicación 9430, que é a aportación ao padrón de habitantes, a Mancomunidade de Deza e a FEGAM, que neste caso serían 41.500. E todas estas partidas sumarían 6.071.900 euros. Fixo así máis resumido, porque como en comisión xa o desglosei, pero, bueno, se temos alguna pregunta maior. Despois teríamos o de ingresos, que, como xa vos expliquei tamén en comisión, bueno, aquí incluímos a SIBI rústica urbana de características especiais, temos os impostos de vehículos de tracción mecánica, actividades empresariais, construccións, instalacións e obras, o servicio de abastecimento de auga, a taxa de recollida de lixo, de axuda a domicilio, de teleasistencia e de dependencia, a taxa da escola de música, de actividades deportivas, temos as taxas dos mercados, as taxas dos vados, dos postos, de barracas, os prezos públicos, por exemplo, do Concilia, cursos parroquiais, temos o oral, temos participacións e tributos do Estado, que é o que nos suele dar o Estado todos os anos, temos as transferencias que nos fai a Xunta máis a Deputación do SAD, temos as transferencias que nos fan pola Axencia de Emprego, para o Xulgado de Paz, subvención que nos dan para a Festa do Galo, Augas de Galicia, e despois xa os programas de subvencións máis escénicas, o Plan Marco, Plan de Igualdade de Mulleres e Homes, Emerxencia Social, Plan Concello Línea 2, Línea 1, e máis temos a subvención de Fondo de Compensación Ambiental, o canon da Servicio da Auga, as concesións administrativas polos chiringuitos e o matadoiro, e a maiores tamén temos tamén polos ingresos da nómina da dirección da residencia e os intereses da conta da banca, que neste caso é o que nos dan por ter aberta a conta. E todo isto en total sumaría tamén 6.071.900. Sí. A 45.2 de Augas de Galicia, eso gracias. En ingresos ou en gastos? Ingresos. 45 45.2. Económica cara. O ano pasado aquí 2 a 3. Foi o ingreso que fixo Augas de Galicia. Por importe de 23.000 euros. O concepto que pon, pero, bueno, neste caso son ingresos que se percibe deles. Postos da feira están todos por ir para... Sí, nós temos o de baixo da Plaza de Abastos, sí que está. Sí. O problema que temos é como este ano despois das organizacións de arquitectos aparece na memoria que temos menos gasto de personal no presuposto do ano pasado. A ver, aí pode ser tamén polos fondos de contingencia, que tamén podía ser que houbera máis, porque houbera subidas destas salariais que se fixeran a principio de ano e demais, pode ser que se aportara un pouco máis de crédito. Pode ser. Pode ser. E que agora realmente, como estamos actualizando xa RPT, realmente agora os gastos que se poden derivar non son tan grandes como antes. Antes, por exemplo, pois entre produtividades de unha cousa a outra, porque a RPT non estaba actualizada, pois sí que é certo que sí que se solían cadrar un pouquiño máis, pero vamos, que non.
Pois sí, claro, ingreso. Non pon o concepto, pero sí que hai o ingreso da Augas de Galicia de 23.000 euros. Tentaremos averiguar de que. Sí, buenos días. Bueno, en primeiro lugar, visto a ausencia dun dos grupos, os presupostos parece ser que vai dar exactamente igual o que vote os grupos da oposición, porque neste caso sairán a favor, ainda que só non sexa co voto do delegado do alcalde, no caso do empate, non? Pasa que hai cousas que non acabo de entender. Por exemplo, na orde do día, agora mesmo vamos a aprobar os presupostos, vamos a aprobar, non? E inclúense as modificacións en certos aspectos antes de aprobar o día, como se mete antes os primeiros detalles, para despois ter xa eso así, e posteriormente aprobar os presupostos. Despois, por outro lado, os presupostos van tarde, estamos casi a metade de tempo para avanzar neste sector e poder ter os presupostos este ano. Por outro lado, o grupo goberno, que non está con maioría absoluta, pois imposible, sin consuar os calos absolutamente parados, por un ollo para o Vila de Cruces e rendido. As medidas serán avanzadas porque hai que executalos, non? Entendemos nós. Se non, entonces tamén imos mal. Temos carencias importantes dentro do presuposto, claro que sexa axustado, que xa se ven as condicións, documentos, demais, e volvemos a cometer erros que vas metendo dentro do goberno do Partido Popular ata agora, non? Pois, por exemplo, as subvencionativas, en lugar de ser por concorrencia competitiva para que nos poidan ter opcións a axuda de base para poder arrancar o ano, ainda que despois sabemos que dentro do goberno municipal se contratan os grupos do Concello, por exemplo, os grupos do Concello, os corais e demais, e se lle chega a pagar algunha actuación, o mínimo é xa ter opcións de ter unha base para arrancar o ano en todas estas agrupacións que fan sin ánimo de lucro, e simplemente co objetivo de divertirse e de promover a cultura no noso concello. Por aí xa é algo que está, que é un punto negativo para este presuposto. Por outro lado, vemos a importancia da reciclaxe que se lle dá dende o proxecto do goberno municipal, onde hai 1.000 euros para cursos durante os plans de conciliación, cando isto non é só cousa dos nenes, non é das nenas, senón que é cousa de todo o concello. Estamos vendo como hai 185.000 euros que se gastan na recollida de lixo de Sogama. Hai a mítica frase de é que máis das, total, o Concello recolle todo no mesmo camión, claro, porque iso é un traballo de concienciación. Eu entendo que non é só cousa dos traballadores, que é lógico que van a un contenedor ou van a outro e ven que está todo mezclado. É un traballo de concienciación social que non se está facendo e que non consta do presuposto, a pesar de que hai 1.000 euros para ese curso de reciclaxe. Vemos como hai gastos como a depuradora de Losón, 2.000 euros na mancomunidade, que é inservible e que dá un consumo excesivo para o servicio que dá, porque xa temos falado tamén na mancomunidade, non? Que é unha depuradora inútil, realmente, obsoleta, que deberíamos cambiar. Vemos como os cartos de conciliación que se adican neste presuposto non cubren as necesidades reais, a pesar de que sabemos que o goberno pasou unha enquisa para este tema. Sabemos de ciencia certa de primeira man que non cubren as necesidades das familias do noso concello, pois, por exemplo, familias da parte de Camanzo, Piloño e demais que solicitan ter un autobús, un medio de transporte para poder traer os rapaces e as rapazas ao plan Concilia Vila de Cruces, porque é incompatible cos seus horarios laborais, a pesar de que se adiantou media hora, creo, se non estou equivocado, se non corrigido, non pasa nada. Si demandan máis franxa horaria para poder levar as súas crianzas.
Vemos como a promoción do comercio local é inexistente, a pesar dos 435 euros do concurso de escaparates, polo menos así o reflexa o presuposto, non? É o único que vemos con respecto ao comercio local. E vemos moitas outras eivas bueno, que nós non faríamos así e que seguramente se isto se chegase a falar con tempo e dentro das marxes de tempo que deberíamos facelo, que é ter o presuposto para arrancar o ano e non a metade de ano, poderíase corrixir moitas delas. Tamén creemos que non sería, como decirlo, non sería responsable para a sociedade perder oportunidades como as subvencións que aparecen neste presuposto, xa que, bueno, neste caso o grupo de goberno decideu invertir en certas obras que seguramente se falaramos entre todos, entre todas, pois igual esas prioridades poderían ser outras, ou non, pero mínimo a dialogar e negociar, non? Despois falaremos tamén do suplemento de crédito, pero o importante tamén é que o ano pasado, a pesar de que, bueno, os postos iban a sair adiante igualmente, porque tamén, casualmente, e seguramente poida justificar por motivos laborais, por lo que sexa, faltase o âmbito da corporación, iban a sair adiante, pero, aínda así, o BNG e o grupo de goberno acordaron certas medidas que non se acabaron de cumprir, non? De executar. Pois, por exemplo, os parques dos colexios infantís realmente fíxose algo, pero non era o que pretendíamos. Si había uns cartos de partida para poder modificar e mellorar as instalacións dos parques infantís dos colexios, e non era poñer elementos individuais como columpios ou vaivéns, sino como adecentar os espacios para despois seguir invertindo nesos lugares. Por outro lado, tamén se tratara de intentar arrancar o centro de día, algo que non se fixo, e é certo que a concelleira Noemí nos comentara que dentro do polivalente que era inviable arrancar ese centro de día, pero non vemos ningún tipo de movimento, polo menos non se nos dixo, nin dentro dos presupostos se ve que se contemple a proposta do BNG con respecto aos orzamentos do ano pasado. Entón, hai cousas que seguimos chegando a acordos que só cumpre unha parte e a outra non. O ano pasado o BNG estivose, facilitou tamén que saíse adiante e non digo que este ano non vayamos facer, pero si é un tirón de orellas, non? Porque unha vez que está o peixe vendido, pouco temos que aportar os demais. Isto queremos que sirva de precedente de cara ao próximo ano e a todas as inversións que se vayan a facer durante o 2025, non? Se hai algún tipo de modificación, se hai algún tipo de suplemento tirando do remanente, porque, como comentamos na comisión informativa, hai 1.050.000 euros aínda de remanente, que se pode reconducir certas cousas, non? Como, por exemplo, nestes exemplos que poñemos agora, sería importante que os debatísedes e que os negociásedes co grupo que queirades ou con todos os grupos da corporación. Pero para poder vir aquí con unha pretensión de conciliación, de negociación e de poder chegar a acordos, hai que facer un traballo previo que nos está facendo por parte do goberno. Nós amosamos a nosa disponibilidade para facelo e vemos que non hago, non. É certo que, e non o vou ocultar, agora mesmo hai un mes e algo o alcalde avanzounos parte do suplemento de crédito, e quero que o sepades tamén, porque así o falamos. Hai algunha modificación e hai algunhas cousas nas que non estamos de acordo, difícil de chegar a eles, pero tal como fixamos eso tamén había que terlo feito o presuposto, non? Por lo tanto, nós non vamos poder votar en contra destes presupostos por o que dixen antes, non? Porque hai trens que non se poden perder e oportunidades que non se poden perder, pero si é certo que debedes ter en conta estes motivos que vos estamos dando
a falta de confianza absoluta que temos en vos porque non cumplistes con algunhas das premisas que puxamos o ano pasado e que vos aceptastes desa maneira e, polo tanto, bueno, está todo por falar, non? Os orzamentos, aínda que nós non votáramos a abstención ou a favor, isto vai sair adiante e o que pretendemos é iso, chegar a un punto de acordo, de negociación e no caso de non haber, pois cada un escollerá os seus motivos, pero ten que haber, non? E creo que é importante que quede constancia hoxe neste pleno. Bueno, bueno. Bueno, sí. Isto non cambia moito, que chegar a Souto agora non cambia moito o que acabo de decir, a pesar de que, bueno, agora xa hai outras opcións, non? Outras alternativas. Gracias. Escribo. Ordinario. Por la parte do Partido Popular, bueno, compartimos moito do análisis que fixo Alex, creo que chegar a un presuposto sin consensar a oposición, polo que se ve a priori, pois é tocar unha carta aquí, esta vez que pasa, creo que o que debería ser consensuar a todos os políticos, por lo menos en la inversión e demais. Temos que un presupuesto claramente continuista, do ano pasado, sen medidas moi claras para o futuro deste Concello. Simplemente, bueno, seguir adiante no día a día deste Concello, ir tapando baches, al final, claro, pues estamos gastando e non se ve no futuro. Entonces, bueno, temos que hai 60.000 euros para investimento con fondos propios, non se contempla a creación de infraestructuras necesarias, unha creación de solo industrial, non pode ser o avance do polígono, non se avanza a realización do sección, que ustedes mismos dixeron que era fundamental para vos, seguimos sin noticias de ninguna desas dúas cousas, tampouco hai medidas en materia de vivienda social, para poder ficar a poboación no Concello, nin apoio ao comercio local, como xa visuales. Creíamos que unha compra estratégica era a compra da parcela do Xunto Camallón para futuras ocupacións públicas, como poden ser ocupacións deportivas, e que, bueno, constanos que usted intentou sigo negociando por ela, que non o conseguiu. Parece ser que se lle dixo ao propietario que querían pasar o custo. Eso sería algo increíble, non sei se o Concello se vai dedicar a contar pinos sobre mí ou querían encargar ao propietario. Eu creo que debe ser máis serio na negociación, sobre todo porque é unha parcela bastante estratégica para a ampliación das infraestructuras deportivas deste Concello. Por tanto, tamén creo que é necesario ampliar o que era a escola, para que onde xa os usuarios que teñen que marchar outros concellos, e creo que tamén teníamos que apostar un poquinho polo instituto, ¿no? Por intentar ampliar aulas para intentar conseguir un ciclo superior para este concello, que sería todo o que sea na educación, nós creemos que é moi positivo. E por último, non vimos ninguna partida para as festas parroquiais, que xa se falou ano pasado aquí. Esperemos que non pase o que pasou ano pasado. Se os orzamentos a unha parroquia, habrá que decidir. Falamos de sector do Camallón. Sabe perfectamente que se sueldo sí, ya yo tengo que pagar. Porque se va pagando, pues para pagar. Yo creo que usted paró el informe de la valoración, porque el informe de valoración
os tiene que poñer un precio que non é xusto, e xa leva o precio do valor pretende elevado, que hai máis autentación e que se tira máis do doble do que se está pagando. Beneficio de importe. Será unha tasación. La tasación é imposible. E a persona dixe, paga isto, dinero. Aquí podemos chamar para podemos subir un pouquinho máis, xa, a gente, agora non estamos falando de que estamos comprando unha parcela que vale millón, non sei, un 20% máis. Estamos evidentemente que a liga que ha fatto solo un tipo de probato así si se quiere ya se llama el valor tener un peculiar y habrá que pedir a su semana que oiga tenemos que pagar su precio Independientemente de que uno puede negociar en el plan dañado, es decir, que queremos eso pasó lo que yo dije. Entonces, eso es algo. usted ahora mismo cuántas no me tú pides ser y está diciendo pero como es una persona de niña se lo disparó igual no sé cómo usted pagaría un mes parado pero siento que se puede pagar el guía técnico hasta el poder informar que puedes pagar no, dinero, ponemos los sueldos modificamos a orden de los sueldos y después que lo veo cada persona tiene que vender lo que quiere. Pues solo va lo que vale. Que no hay más de eso. Que sea rústico, lo vale. Eso que tiene que comprar el consejo por lo que quiere. No decir lo mismo que quiere comprar por eso, al final me parece un precio que le dobla la oferta. Pero el precio. Esa parcela, perdón, esa parcela tengo las clasificaciones, un muestro urbano y otro un solo. No son por no nos interesa. Nos interesan los fondos que dicen, no nos interesan los por no, nos valoramos solamente aparte de los ubicados, que realmente interesan. Por eso, tiene interés para más. El evidente de todo, que vende el precio. De una de partida de la vida, de la vida. Digo personas que porque me digan aquí, y digo, no, yo quiero que me tire un consejo. Entonces, Qué maravilla. ¿Por qué se queda de porque el internal, que se ponemos ahora mismo aquí, en sobre cerrada, que ponemos 60 ofertas, sobre cerrado, no hay ninguna de las ofertas que superen ofertas que yo sí mismo tengo valorado. Ninguna. No me hace que se detalle. Se sabe, tengo un sentido. Yo tengo un sentido que viene por claro, y tampoco te cambiar. Hemos estado de acuerdo y que hay que disparar muy bien, pagar lo que quieren, aquí estamos de coño. vamos a ver, o informe que fixeron para a tasación desta compra e xa aceptada, a compra da que está paralela o que está pegado ao edificio da Casa Consistorial, ese informe foi feito por un técnico, foi feito por unha oficina reguladora de precios. Y lo veis por ustedes. Los técnicos saben valorar, porque saben o que valen la significación. Hombre, o ayuntamiento se quere ter futuro, ten que ter terrenos e ten que comprar. Que fago yo, que fagan referencia, que fagan unha convención, ou cando se compraron os terrenos para poder construir para poder construir ou meter un campo de fútbol, para poder facer o sanatorio, ou que comprarlos e que valorarlos, pues posiblemente Un campo de fútbol fai a época estaba no oxo. sí, un campo de fútbol, houve unhas ampliacións que están metidas dentro dos terrenos que comprou o ayuntamiento. E o que é lamentable que para uns intenten utilizar unha valoración e para outros outra valoración. Nós entendemos e apostábamos de que son 3 hectáreas de máis de 34.000 metros, pero que son ese terreno importante para crear infraestructuras tanto deportivas como culturales ou eso era importante para o desarrollo de las recursos.
Sí. Pero bueno, aquí el más importante es comprar un edificio que se vaya a quedar ahí parado de momento varios años. Eso que lo pides de más Varios años. yo te diría que yo quería comprar. Pero hay prioridades ahora de poder comprar. Pues igual que viña más. Entonces, que haga un entendimiento increíble comprar esta parcela, pues que esta parcela, que muchas soluciones, para poder aumentar, para poder hacer otros usos deportivos para vida de cruces. Estamos falando do presuposto do que patará. Que hai unha cosa que é verdade. Que se pide bastante máis de 180. E bien, e hai un proceso que viene expropiación. Como primeiro, hai un proceso de expropiación. É a serie de cuadrado. Pregunto Eu creo que podo tirar o dinero. ¿Canto era a valoración que había deste edificio, que era, creo que era, se mal non recordo, que era feito por ti? E agora pasamos. Canto era a valoración que debe estar aquí no Concello? Canto era a valoración dese edificio? Canto era a valoración do hotel? Aquí da técnica, sabemos, unha vez que No Concello 90.000 euros. Tiene que ver un montón de documentos que falan. Sí. Hai un montón de documentos que falan. Se vas ao archivo baixo, que faltan os campos do ano. A dejar la casa non estará, non sei. Pode imaginar outra cosa, xa no archivo, que vas a documentación. Isto que hace aquí, claro. Esta é unha casa que está valorada ao Concello, que pide tratamento, que non facer unha ampliación, o archivo. Non é un archivo, porque lo he dicho yo prácticamente un cuchillito, que no para ningún, te das a hablar de nada. Esta obra como Concello, beneficiamente solamente la parte de continuamos. Allora, Perdón por caminos, Sí. pero que disculpar que se tarde, pero para mí era una me equivoqué. Bueno, primero, hablando del orçamento, un error que en la memoria, una página de memoria, siempre 6 millones, hablando del orçamento, de esos 4 millones que publicar. Primero, simplemente la teoría. Después, otra cuestión que tiene que estamos haciendo la liquidación, no ha pasado aquí en el mismo orçamento, pues no está funcionando. Tenemos la liquidación de los siguientes cargos. Tenemos la liquidación de los siguientes cargos que está incorporada no hubo una aprobación más parte de liquidación. Está ya No sería. no creo. No, creo. Esa medida ya la traída no. Lo remanente de tesorería que está dando después, pero después. Vale. Después se opinan unas nuevas que igual los que casi tienen siempre de algunas partidas que era simplemente para intecar los centros, edificios, otras construcciones, 144.266. Vale, esa é a subvención da piscina municipal. Subvenciones. Caso 520% segmento de transporte 60. Vale, eu para mantenimento de camións vehículos obras 60.000. 60.000, non? Sí. E do caso caso, sí. Pero hay que se compran que se trata de proceso. Sí, é todo o tema de mantemento, preparacións, e tudo isto, aí vai todo.
Hai dúas actividades culturais e deportivas, o mismo, a 23 son 23 cartosteros, as dúas 22 centros nomes, unha é 98.000, outra 2.000. Vale, a de 98.000 é concilio de todos os concilios, Concilio de Verán, Semana Santa, Nadal, baile de maiores, Como é os concilios máis os maiores. tes os concilios, o baile dos maiores, as excursións, máis unha subvención que do de igualdade, que imos facer nos colegios, máis no IES. E a de 62.000. Que aplicación é esa? É unha 22, o sea, 33, 40, 22, 70. Ese é o plan concellos, a línea 2 de cultura, de actividades culturais. 70, 22, 79. Outros traballos realizados por empresas profesionais. Ese é o de prevención de incendios, os de proces. Desroz. 120. Vale. E outros 120.000 na Mercador 00, outros traballos realizados por outras empresas. Vale, aí. Vale, aí tens todo o tema de contratacións de teléfono, internet, mantemento das sensores, contratos de informática, correos, seguros, prevención de riscos laborais, asesoría fiscal e xestión. Na selección, a selección que foi, porque a temporada 2023. Non, eso foi un erro material agora tamén. Si, eso foi un erro material. A temporada 24-25. Bueno, non é que seguirán as legislaciones, non? Esas eran solo 23. No, simplemente o orzamento era o que... No, Sí. o orzamento era o que falábamos. É por ser. Eu sabe perfectamente que cando estábamos no século XIX, o tema da área dos asuntos sociales, tiñamos cero dinheiro que se aportaba ao concello. Ou non? Se aportaban os partes do concello, cero. Hoxe hai que aportar asuntos sociales para persoas maiores 311.000 euros. Se aportamos 311.000 euros para persoas maiores, o concello dice ejecuta las arcas del propio concello. Entonces, ¿usted qué tal? Sí o sí o sí. Yo creo que... No me recuerdo, déjeme acá. Yo pienso totalmente que los vecinos van a estar bastante más funcionando, que se pueden atender a las personas mayores, que digamos que llega a esto. Pienso que van a estar bastante más funcionando. Porque a mayor vamos a todo. Entonces, claro, pero que antes son diminutos, no salen, no aparecen no hay. Luis, recuerdo que quien resumió y la subvención la vez se iban a dar, que era algo necesario con ustedes. De acuerdo, entonces ahora podemos estuvieron vendiendo a bombo y platillo la subvención la vez. Porque antes sí, ahora no. Sí, eu digo alcalde, foi antes da subida esa, a parte das contratacións todas que Pero temos que que deixando presentar. claro. Depende de outras cousas que son. Aquí pensaba que efectivamente o Concello iba a poñer 311.000 euros das arcas públicas para a domicilio para a persona maior. Pero Posiblemente se aporta por unha parte, reporta por outra. Sí ou sí, cuando las puñeron, ese dinero igual también se podría utilizar. Tipo social, las cosas sociales, cualquier non lle va a ver a igual. Que vou preferencia a persoas maiores que, por desgracia, temos moita gente. Sí. Por desgracia. Aquí estamos para dar de preferencias, estamos a falar de que se destinaran 40.000 euros do ano pasado con a parroquia que se pudieran repartir en todas as parroquias. Xa que estamos a falar
de que se quiten o se dejen de pagar. También está Claro, las facturas aí para ver, que foran liquidacións, se pagaron a piedad, pagamos os conxuntos, pagouse alquileres, pagaron grupos, ou meteronse subvencións de grupos, a 140.000 euros, son repartidos entre todas as parroquias. Eso será No, pero eso é o resto do gasto, todo eso. pero la vez que diga lo que diga la Unión Europea estamos malos de La piedad, por eso la piedad, la piedad que tiene No, pero la piedad no pagó nada. el dentro de la subvención que hay se lo que yo por mí porque Diputación no da la subvención que por un meter ahí que mente meterla acerca do abogado que esa no pode eu hacer sí, no tengo subvención igual metemos la día do bar no metemos otro día tenemos subvención. Quen pagou la guardia? Quen pagou la guardia? Eso foi subvención, claro. La guardia, de dos. Quen pagou? Quen pagou os alquileres Claro. do escenario? A comisión non. Pero que Todo o que necesita para actuar esa decisión. Facturas, pero acerca do bar non está pagando el gobierno a piedad, estamos falando da piedad, non do bar. Pero vamos a ver, se ven todo subvencionado, que máis dá que se pagan as unidades un día único, que se pagan Subvencionado pelo pago, que non ten la Fundación de Pontevedra. ahora mismo que estaba falando logo estima que pasa. Vale. Quiero decir que no se dan preferencia a las personas mayores que nos damos a ayudar a festas. Si tenemos dinero que vamos a dar a ayudar a festas, soltamos por aquí, pero con la parte pero hay que hacer el sí. Bueno, entonces ya no me solución para ningún test. Seguir decir, para No tiene que seguir, ¿no? Hay que mirar ahora mismo por grupo los van a dar para que vamos a resultar ahí. pues mayores son antes que hacer test. Es que El cáncer y está ahí. Hay un informe de intervención, como se hace la mención, no sé en qué situación están, porque la verdad que vamos a con las PEPs en un pego elaborado. No, estamos coa memoria económica do de limpiezas de colegios. Nada, sacamos dos chiriquitos, bueno, chiriquitos da Robesquín, e agora andábamos con ese. Limpiezas colegios, también Sí. pendientes edificios públicos, ¿no? Sí, tamén temos ese pendiente. Pero bueno, primeiro imos facer uno, despois o outro. Sí que claro, para eso. Intentaremos que nesta anualidade, polo menos, se damos sacados dous, mellor, pero bueno, polo menos un deles, sí. Esta anualidade un ímolo sacar. Vale, con respecto ao orzamento, por haber estos. Es igual que la licitación de créditos que está retomando. Que está desfacendo con inversiones que prácticamente tesorería siempre en mantenimiento, ¿sabes? De acuerdo, ¿sabes? Insistiendo en el mantenimiento, que también es necesario, máquinas son necesarias, perros hay que cambiarlos, los perros son dentro de 10 años, perros que vaya de lo que era cambiar. Y otro tipo de actuaciones que vienen para revitalizar un poco el concello, que nosotros nos decíamos que no es necesario cambiar esto. Cada vez pues menos no nos entiendo que esto debería de ser enfocados más en inversión a largo plazo. Otro tipo de cuestiones que se van para basándolos en mantenimiento, tenemos un camión, tenemos otro, tenemos un tractor, tenemos una flota estupenda, seguro muy bien, muy bien, pero me llega un momento que vamos a tener que por eso puede ser en ese sentido para mí son muy pocos. Yo no puedo decir que porque está diciendo de mí. Está hablando y le va a llevar realmente está ellos pues está
de bachiller que ten 40 anos e que tiene que ir para pasar no IQ, que tiene que ir para pasar no IQ. Entonces, que teño un relevo para todo o personal para atender. Entonces, hai que ter mucho cuidado con esto porque as maquinarias teñen que estar ao día. Non pode ser ferro vello, non hai que chatarrar porque para ter ese sitio e vai a aparcar. A herramienta vai a aparcar. Por menos, actualícense as horas que tiene un camión de bacheo, que se pode comprar agora, ese camión de bacheo, os kilómetros que se ven de aquí, vai a contar 30 anos para diferentes importantes. Yo diría que considero preferente outros servicios. Pasamos a... Eso. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos contra. Abstención. Primeiro caso, 20. Vale, este expediente para o suplemento de crédito por importe total de 1.059.312 con... Ai, perdón, 1.351.155,38 euros. Teríamos, bueno, volvo a explicar, porque como na comisión informativa non estaba solto, pois, para saber, vale. Teríamos a construción do muro de contención para mellorar o cruce de acceso ao lugar de Casanova na parroquia de Ollares por importe de 31.497,40. A reforma, ampliación e cambio de tensión de instalación eléctrica no auditorio de Gres, 18.137,65 euros. O saneamento en Ferreirós, de 47.773,64. O cementerio de Añobre, que teríamos 30 sepulturas, 120.000 euros. Colocaron a barandilla de madeira en Cumeiro, que sería donde a iglesia de Cumeiro ao campo da festa, 13.480 euros. As barreiras na escola infantil, que expliquei na comisión informativa, que sería pola parte de abaixo que dá hacia o pabellón, 15.219,86. O proxecto de mellora do camiño desde Ollares a Amosa na parroquia de Ollares, 46.358,13, que aquí explicaba Luís que era dende a Casa do Meleiro ata a Amosa. E a instalación do sistema de biovigilancia no centro polivalente no pabellón, 15.537,40, e a instalación de seguridade, que sería a alarma, no centro polivalente, 2.453,88, porque, como explicaba en comisión informativa, había seguido actos vandálicos, entraban dentro, bueno, rompían todo, entón, bueno, xa para evitalo. Donde o parque de residencia sería a Calistenia, 18.125,80, a construción do muro de contención e regularización en Vexexos, que sería no lugar de Castro, xa que por aí, bueno, sería un desanche, xa que non pasa nin o camión de bombeiros, nin pasaría nada por aí. 48.292,36 euros. Despois temos os parques biosaudables, que serían das áreas recreativas, 58.351,4. O proxecto de mellora do parque infantil en lugar de Cerdeiriñas, que é o parque que está ali entre as Olainos, vai a esquina, 36.000 euros. Perdón, non, 43.166,66. Despois temos a reparación e mantemento de varios parques polas parroquias, 36.000 euros, que, como xa explicaba, que intentaremos comezar onde hai máis nenos. A adquisición de parcelas, que sería para o plan especial do Aveseiro en Tueirí, 51.075,60. O edificio colindante do Concello, 99.117,92, o mobiliario para o centro polivalente, 43.068,69. Despois temos a parcela da gasolinera, que é para abrir un vial, 36.768,27. Despois temos aquí houve un erro material tamén, houve que cambiar a aplicación máis o título. En vez de ser equipamento para local social e aula de lectura, realmente é o mantemento dos locais sociais que se vai utilizar para pintalos, que agora que empezamos cos cursos parroquiais e demais, os que están sendo máis activos, empezaremos por aí, 38.806,32. Despois temos compra de maquinaria, que aquí entraría o trator para vías e obras, 176.369,60, unha furgoneta con rampa adaptada, 49.150,89, un furgón, 36.789,52, un camión de basura, 189.032,25,
un camión de bacheo 94.985 e o remolque de tractor 21.598,50. Todo isto fai a suma total de 1.351.155,38 e quedaría disponible de remanente 1.059.312,2. Bueno, la cosa que pues analizar esto está funcionando. Con algunas cosas que un mobiliario centro polivalente es el tipo mundial. Aí xa é para adaptar a planta baixa, que aí, bueno, podes explicar. Sería meter as mesas, pero meter as elecciones. A temperatura, para que va a reservar, de las sillas, de las mesas, de los sofás, de los sea las personas que van a ir y quieren y los que quieran para todo un conjunto de filtrar la partida más sentarse ahí más tranquilo O sea, todo eso uso Sí, é que son polivalente, é dicir, vais utilizar para ocio, porque non pode ser centro de día. Polo proxecto que comentábamos que solicitaron dentro do Partido Popular no seu día, chamabanlle centro de día, pero non, solicitaron como local social polivalente. E claro, veu con subvención, entón o uso destinado para iso, cando menos por 5 anos ten que ser exclusivamente para iso. E aínda así estivo mirando a concelleira e tampouco cumple moi ben para ser centro de día. Bueno, eso a posteriori pode facer, pero bueno, realmente... comprar eso Sí. para No, o proxecto está, pero quero dicir que sí que se pode funcionar. sería verlo antes que se aprobado. Realmente é que é un pouquiño como se fora un local social, pero un grande, de 2 plantas, porque non ¿Para qué? Es el uso del tractor. viese obras. ¿para qué? O tractor. Pero todo. Pues ahora mismo está como está. Pandemia, que un tractor que empezamos a hacer, Sí, vale. no hay ningún uso. Pero no, cambios, no, tomar las averías, estamos en preparación, y en la planta es una usa que transformando normalmente el visitero porque va a ir acompañado de el programa de vamos. Entonces estás pagando una cantidad de dinero de una mancomunidad, hay que meter a la mancomunidad, por no quedar es decir, que inventes partes de equipo, entonces maquinaria que limpiar ponerlas durante la temporada que hay que pegar como la mancomunidad, tenemos un remolque que es un tractor que pueda por el remolque que tiene. Y ahora mismo un remolque que puede cargar prácticamente más supera carga del camión, y la máquina es tanto la máquina que ya la potencia suficiente para soportar o programar. Se non pensa que normalmente o formal vai funcionar a máquina. E iso para quitar, por isso comprar unha máquina que Lo decir que la casa de hotel tiene mucho de pequeño chato, A ver, aí era o que explicábamos. Explicábamos en comisión informativa, sobre todo ampliar as oficinas, porque realmente a día de hoxe temos que ter ao persoal de prácticas. Bueno, ahora mesmo están en secretaría, porque non hai secretario, entón é por iso. Pero bueno, unha delas aumentar oficinas, o que dicía Luís do archivo, tamén que hai que decentalo e poñelo ben, sobre todo porque hai moita falta de documentación. Entón, bueno, para ver que documentación concreta falta e poñer un pouco ao día. E bueno, despois en general, as oficinas en sí, en servicios sociais, bueno, ben sabedes vos como son as oficinas, entras de cara e sales de cu. Entón, bueno, tampouco é moi lógico, ao final, suelen vir de 2, de 3 persoas incluso, e, por exemplo, na oficina da concelleira, colle unha persona dándolle gracias a Dios. E na oficina da traballadora social collen 2 tamén. Entón,
Vale. Y hizo esa valoración del suelo, y hizo la valoración de edificación, lo que era la edificación que estaba por hacer, sería un bajado, y pues, y hacía todo eso. Parte técnica, que vamos a hacer todo eso, toda la parte estructural que pusimos. Falta es la relativa a falta Al parto de trabajar en el sector, por eso creo que falta ahora mismo se por dentro tengo vaciar entre vacíos más concierto no falta carpintería que no falta o qué más interior carpintería tema asesor pero que tengo que formar la construcción más calidad no hay. Bueno, para esto sería lo mismo que si no se suele pensar en la investigación de crédito, porque las cosas son necesarias y hacerlas que estáis haciendo a prioridad, sobre todo cuando los gastos que hay siempre también hay. Que por otra parte hay muchas vías de compra para esos elementos como se cae en nivel de despesa. Hay una forma de comprar ese tipo de vehículos que deja el dinero libre para las tipo de actuaciones. Por lo menos se le va dando vueltas a algo que es interesante para siempre, para esa materia y para despedirnos. al principio es 100% para pegar euros, y si aprendida fácil, Es para ahora. Que puedes engadir esta modificación o dinero que al final eso te lo realizamos. Igual o mismo ocurre con lo que se decía de polígono, la existencia de terreno industrial de la exposición de las empresas de interesantes urbanizar, una disposición que se usa no se será por lo menos de la disposición de las empresas, pero no se usa. Asumimos todos la responsabilidad. Porque la disposición sería importante. Esas partidas que no contienen absolutamente nada. Zonas del este, había planteado el servicio, estaba de acuerdo. Los parques supertos, las parques supertos, se iban a partir de acá. Y podría estar incluido aquí. Y incluso el tema sobre el país, y habrá cosas que cada igual van a hacer un día solo, o aparte, para el país que estás volcándolos completamente en un solo tipo de actividad que el mantenimiento de las cosas que dejarlos fuera. Por supuesto que temos actividades que hai huérfano ou Instalar las instalaciones deportivas se poden ampliar en verdad. a ver, ainda ahora sacamos o contrato de deportes que se ampliou o horario do ginásio municipal hai pero bueno, pouco a pouco, paso a paso, ao final todo un día no ano está que É máis presente que parte das cosas que tedes aquí ou as cosas que tedes aquí se poden abordar de outra maneira e é máis diferente. Ese tipo de instalacións que poden servir un pouco para que a xente pues decida que considere que ten instalacións adecuadas. en este momento, yo sí, para cambiar. Aunque luego ahora más horas de cine, igual, que estamos hablando de eso, de mentira total, estamos por
momento que falas de piscina, para la piscina vai a tratar que a estructura que se vai a hacer o ordín, está tapada, se que o sistema vai adaptada ao proyecto que había principio. Que levantamos la caixa, levantamos por arriba, levantamos eso, e depois se fará outra estructura. Donde colle un equipo de departamento que vino colle parte de esa comunidad. La parte, digo, hay que para la parte de inversión. Lo básico es que de los aulas, pues la casa, pues la para tocar el diario. Pues ahí fallante y la el último tratado, por lo tanto, de que pintamos yo recuerdo de esa piscina, no han hecho empleados, porque para la oficina, a 10 kilómetros. Porque contaba que éramos 11.000 habitantes, 8.400, somos de 5.000. Consideras que no, Que ha sido bastante esto. consideras que no, Bueno, no lo considero que necesario. yo considero que es necesario porque vamos a hacer adaptada a esto que toda allí igual. Entonces, ahora que esperas que de 5.000 sea. Yo lo considero un equipo que tiene 144.000 euros, luego adaptar porque tiene un vaso de alimentación y a partir de ahí cultivado. Algo. Sí, bueno, primeiro unhas preguntas. Bueno, aquí hai cousas que vemos que nós xa temos propostos, como, por exemplo, as barreiras na escola infantil, circuito de calistenia, por exemplo. Si, elementos e necesidades básicas que levamos reclamando durante moito tempo. Non me convence o argumento do mobiliario do centro polivalente, non me acaba de convencer, a verdade. Quería preguntar polo tema da instalación de sistemas de videovigilancia no pabellón no centro polivalente, instalación do sistema de seguridade, por exemplo, se me pode responder a eso. Gustaríame que me responderades á necesidade dunha furgoneta con rampa adaptada e incluso gastar 100.000 euros nun camión de bacheo. Son cousas que se me escapan. Despois, entendo que os vehículos que temos están activos e neso tamén entendemos que é necesario renovalos, que hai un montón de inversións que podemos estar de acordo, pero hai outras nas que nos coxean un pouquinho que nos comentarades estas preguntas e depois poder sair. También necesito intentar. Encima primero, tenemos que hacer un montón de visaxe aí, tenemos un programa. Tamén aquí está para o xente, pandelismo, tal, pinturas, que dices, hay que pensar probablemente donde está tanto pabellón como a polivalente, hemos encontrado. Pero que está apartado de iluminación, que tiene que tener un pequeño control de solares, en el sentido que se pintara despintado para que cada vez hacía un mapa. Echábamos ahora mismo, pintamos despintado, estamos pintando el problema. Pero realmente impecable, vamos partiendo, vamos a estar pintando todo y todo rosado otra vez. En el sentido entonces hay que gestionar eso, pero vamos con eso. Bueno, ya está ben. Despois o tema da furgoneta con rampa adaptada. Por esa rampa adaptada, a ver, nosotros montamos ahora mismo, está pensando de ahora mismo, montamos un local social y ahí encontramos las personas que se juntan los policías. Hay personas que tienen igualdad que tenemos, si no es un consejo, si podemos mandar a alguien que ese furgoneta vale para las cosas, no es que podemos estar interesados. Pero xa hai bom para vías e obras. Digo que para vías e obras hai bom. Bueno, pero cuál son los vínculos que están Bueno, un coche colle moita xente. Cambros en parte de equipo, sí, pero por favor, por muchas bicicletas que vas a apuntar con intereses. En el partido de equipo políticos, para lindas, Pero, entón, se están usando en vías e obras, e é necesario para levar algunha xente, vai estar ocupado.
Entón, tampouco ten moito sentido. Que hai que saber a preferencia que ten, pero normalmente é pasado justo. Se echamos ahora mismo aquí, e nós mañan queremos aí montar que diga, hai unha persona que ten un problema, hai un centro local social, nese local social hai unha persona que quere xogar unha partida, por exemplo, ou outra persona que está ali, se pode buscar, se non dá, se buscar, se xa, a persona que va a vir, pois, tocará un millón, tocará un. Xa non é, Bueno, ahora Está pensado para a persona. xa non é iso solo. Era o que vos explicaba en comisión. Sí que foi certo que tivemos bastantes casos, sí que é certo que son máis puntuais, pero sí que tivemos casos de ter que trasladar a residencia e incluso, por exemplo, na xuntanza dos maiores temos tido casos de ter que traer as persoas porque se olvidaron do autobús, do que sexa. Ao final, un vehículo adaptado nun concello creo que fai falta, non hai ningún, de feito, todos os concellos suele haber algún. E aquí, por exemplo, a furgoneta que hai de servicios sociais, ainda falábamos outro día, ás veces teñen tido que levar xente aí, é moi complicado, porque son xente con mobilidade reducida, veñen pois, ou con bastós, ou veñen con andadores, e, bueno, xa non falamos de cadeira de rodas, que ao final tens que chamar a un taxi adaptado ou que sexa, porque non tes. No, cando... Home, ca raza... Sí, no, é realmente... Levando xente que... No, claro, se leva persoas deste estilo, por exemplo, protección civil, que ten ás veces levado, o vehículo de protección civil tampouco é adaptado, ás veces teñen levado de servicios sociais tamén, ao final non teñen vehículos adaptados, ainda algunha vez tiveron que levar os seus propios vehículos, entón, claro, non lle vemos moito sentido É o a mismo que tal a concepción que temos ahora, non sei, a edad que se a población que se pode ser importantísimo. Vale, pois agora comento uso. Por un lado, o tema este da instalación de sistemas de vixilancia para nós, o vos chamades vandalismo, se cadra poderías invertir en espazos onde a xuventude, porque moitas veces é iso, son as inquedanzas da xuventude, querer expresar a súa creatividade e demais, outra cousa é que rompan o cristal, iso tamén o vi, non? Pero outra cousa, que ainda que poñas unha cámara van a facer igual. Se non é un é outro, vai poder pasar igualmente, pero esos cartos sí se poden destinar a iso. Con respecto á furgoneta con rampa adaptada, as explicacións que me estades dando levan a dúas cousas. Unha, a competencia desleal, os taxistas, exemplo, e outra, intrusismo laboral. Levan esas dúas cousas, vou explicar. Por un lado, competencia desleal, cando dende o Concello se podía promover que o sector do taxi tivese un convenio co Concello a través dunha aplicación, do que fora, e ter esa disponibilidade para poder mobilizar as persoas que se necesitan. Outra, que no Concello eu creo que só hai un taxi adaptado, se non estou equivocado. Poderíase promover que os taxistas tamén o tivesen. Outra, que dentro do furgón que se quere comprar xa podería estar adaptado e non gastar en dúas furgonetas, por tanto serían 80.000 euros en furgonetas cando podería ser a metade, non? Bueno, esos cartos poderíanse destinar a outro tipo de cousas. Pois, das que temos falado. Espacios públicos, edificios públicos parados. Cantos temos? Eu creo que ao lado do auditorio hai locais municipais que están parados, hai o centro polivalente que valería tamén incluso para servizos sociais, para ter ali as súas oficinas, aparte de ser un centro social, exemplo, non? Hai o Matadoiro de Galos, que xa é un exemplo histórico dun edificio que non é para nada. Entón, volver a comprar outro edificio para ampliar oficinas non nos parece de recibo. Que o vemos práctico, sí, pero tamén é práctico poder separar os servizos e que a xente se mova polas cruces. Tamén é unha maneira de mobilizar e de dinamizar o Concello, non? Por ese lado, non podemos apoiar ese apartado, porque hai outras necesidades máis importantes, non? Despois, si vemos necesario, o que decía antes, o tema de comprar o sea, de comprar tractores, furgonetas e demais, camións de basuras e todo, bueno,
que temos un totalmente obsoleto, que ainda falamos outro día, que sae en contadas ocasións por necesidade do servizo, e si é importante, e sobre todo porque creemos que é fundamental traballar nese sentido e de reducir gastos, sobre todo con Xogama, porque parece unha exageración que se gasta neso, e é debido a que non hai unha política de mellora de concienciación do tema da reciclaxe. Pero igual, comprar os ferros todos, como diste, habendo outras necesidades, pois, por exemplo, un camión de bacheo. Un camión de bacheo podese alugar na temporada de bacheo, contratar e demais. É un exemplo. Son 100.000 euros que poderían ir destinados, como decías ti, aos maiores, por exemplo. Non? Falabades de que é prioritario eso. Non sei agora mesmo cal é a lista da Garda do SAD para cubrir eso. Pois cada é unha maneira de ampliar. Ainda que tamén recoñezo que non é unha competencia do Concello e que é unha competencia delegada da Xunta, eso tamén o teño que recoñecer e temos que pegar un tirón de orellas á Xunta e ao Partido Popular, porque cargan aos concellos de gastos totalmente innecesarios cando deberían ser eles que non levasen, non? Pero a realidade é a que é. E seguramente hai moita xente maior que tamén o necesita, a parte da que xa está atendida e moita que está en lista da Garda. Entón, prioricemos. A nosa proposta non é votar en contra deste suplemento, sino que reflexionedes sobre este suplemento de crédito e o venres temos un pleno extraordinario ou un pleno ordinario. Poderíase retirar este punto de orde do día, retirar algún dos puntos aos que podamos chegar a acordo e reformular este suplemento, non? Falamos dese camión de bacheo, falamos desa furgoneta adaptada e do furgón, que se podería remodelar e convertirse nun furgón só adaptado, a pesar de esa competencia desleal. Poderíamos invertir estes cartos para poder subvencionar axudas aos taxis e poder sacar esa proposta de aplicación para que estén disponibles para poder transportar esta xente. Ademais, que tamén hai ambulancias en caso de emerxencia, non? E, por outro lado, reformular isto da instalación do sistema de videovigilancia nun edificio que está parado para convertilo en espazos para xusto. Hai certas cousas que non acabamos de ver. Por exemplo, votamos moi en falta, e a xente, sobre todo as familias con menos pequenos, vota moi en falta en Villa de Cruces un espazo coberto ao aire libre para poder ter as crianzas no inverno, os días de chuvia. E aquí vemos 58.000 euros en parques biosaudables, reparacións e mantementos de varios parques. Bueno, entendemos que tamén é necesario, sobre todo, quitar aqueles que están estropeados. Por exemplo, aquí no Parque da Residencia hai moitos elementos que están totalmente inservibles, pero deberíamos reformular iso, e ver as necesidades reais da xente. Non sei cal é o uso dun parque biosaudable en certos lugares do Concello onde, tampouco vai moita xente a eles. Igual é máis imprescindible ese espazo coberto para as crianzas, por exemplo. Entón, eu, por un lado, podedes quitalo da orde do día e reformulalo, ou quitar certos elementos e deixar outros que estamos na corporación de acordo para que saian adiante, porque vemos, as barreiras e camiños e demais, vémolo totalmente necesario. Feito, hai cousas que, como dixen antes, estamos de acordo, e outras, que podemos chegar a un entendemento. Esa é a razón. Aquí uno que claramente, que pregunta ahora mismo, yo se encuentra ahora, que me tiene como edificio. Y aprovechan, o subventan, se la aprovechan. Se queda si quieren. Este edificio es un tema para mí, que es un tema de artista. ¿Por qué? Porque es multitud dentro para abajo de tipo de tema. Cuando dice no ahora mismo un tema como este, no tiene ni siquiera. Este concello tiene un grupo de dinero. Tiene 5.000 habitantes de dispersados de Amberes. Porque ¿quién va a votar un paquete como cuestión de María? A tua forma de pensar. No, pero tu ci dici, perché io perché Sì. e c'è un po' che non votar nada lì
para algo, pero que non dependa da administración, que non dependa da administración. Este é para ter administración e ter un control do que é a administración. Outras cousas non te magan. Podes montar eso, podes montar, non sei, unha aula de música, podes montar, non sei, un tema de teatro, que se quere montar, pero non como tema de administración. Administración ten que estar no conxunto que ten que estar. Non vou estar de acordo. No, pero dá igual. Non está de acordo, non me importa. Xa sei, non te importa. Eu estou explicando o que hai. A ver, se nós queremos falar un poquinho, que o Consello temos que ter o fin de economía, está claro. Se cada mañá... Mira, vou te contestar a esta e despois deixe seguir. Eu entendo o teu punto de vista, porque cada foi o que dicho sempre, pero hai concellos de todo o país onde, bueno, casualmente gobernamos o BNG. Foi unha das medidas importantísimas para poder facer unha movilización e un maior tránsito dos habitantes polo concello, non? Un exemplo moi claro, Allariz. Allariz non ten todo centralizado, no concello, ten oficinas por toda a vila e a xente move dun lado ao outro. E mentres van á seguridade social, mentres van a servicios sociais, pasan por diante de non sei cantos comercios. E iso é fundamental para que a xente se mova polo Pero vamos, non fai falta que non vayas a Allariz. Vai que Madrid, que temos aquí a 18 kilómetros. El Allariz ten disperso un montón de actividades nun montón de locales. Pero Allariz, que ten posibilidades, Allariz cantos ten? que ten posibilidades no propio Castellar. E Allariz cantos ten? Ten moitos máis. Non temos concebir, temos 8, o sea, Por eso, cada un en ese punto non vamos a e chegar. Allariz ten permisos por cito, estou chequendo, por transporte público, sabes? E Allariz ten a vocación que ten o caso que ten, non ten ni tampouco de Allariz. Da igual, pero que non podemos devaluar nós mesmos o que temos. Pero, por eso estou dicindo, non sei por qué. Por repente, eu no camino da basura. Estou de acordo con eso. Non sei se ti queres que haxa máis grande. Escoita, non fagas demagoxia, eso dixen que estaba totalmente de acordo con eso. Non fagas demagoxia con eso, dixen que co camión da basura estamos totalmente de O acordo. camión do bachero, que estaba aquí, o bachero para analizar. Nós temos un camión de bachero, que alguén pensamos cosas, pensemos así, temos un camión que está aí, este camión que temos a arquitecto, que normalmente é un servicio como ele, porque o camión chega tamén cando a cargar, e o camión para traballar, as máquinas son para traballar. Sí, sí. Non son finalizador. Claro, Pero pero que digo que meterle a carga que tes que meter, porque aquí, e a mí para que por da mañá traballamos, non teño tanta gradilla, e meto tanto bicho. Vamos a traballar. E cando te aprenda un camión que prende os meter, que vaya, por Dios, está sempre igual, porque parece un coche que vaya de alimento, pero que peguen para o medio, e contamos un poquito de... E chego agora mismo aquí, por unha pendiente do coche que está pecho. E depois hai que forrarlo con pedra para que nos escape. A ver, ti eso comprende, ti eso non entendes, non andas con ele, se non era con ele pedir. non me fai falta, un coche é exactamente o mismo, tampouco hai que ser No, a ver. tan especialista. No, Quero dicir, sí. Quero dicir, se o coche está sin frenos, vai frenar, e o camión igual. O sea, non se veñas aquí dando clases. Cada personas que andar con coche que le dan encima 15 años. É exactamente o mismo. Se non ten os frenos ben, non vai frenar. É parecido. A ver, un camión de como está. É o que quero dicir, que o tema do camión de bacheo, de feito o concelleiro de Vías e Obras falou en algún momento de que vamos a empezar agora ca temporada de bacheo. O camión de bacheo non está todo o ano traballado. Neses momentos é cando se pode alugar. Eu Xa non hai pago. A favor de que está por arriba da tabla, que para os que reportar a tabla, evidentemente, eso non estamos falando de competencia de liar hacia nada. Estamos falando de necesidade, que son mucho más un taxista para que el fondo, para que la persona no mucho más un taxista por sei, de otro por sei, por viñaki. Temos una furgoneta, lo hago de la persona, sale ir a confiar con otras personas que tienen que hacer, que poder ver. Pero ti podes ter unha furgoneta para levar a unha persoa a un local social e ter unha persoa do concello que eso non ten sentido.
Eso non ten sentido. Mira, se houbera un centro de día onde tes persoal cualificado para iso e a maiores, se tes unha persoa contratada para levar esa furgoneta, perfecto. Pero así, para levar a un local social, pois tampouco me parece. Quero que non deixe eso non son matemas puntuales, pero que non teñe competencia de leal a ningún casino. Totalmente. Eso algo que tiga render. Para que Non quero vender nada, é así. outro tema que estamos falando ahora mismo aquí é con respecto ao tema de o vídeo que manda a cámara. Que se vai montar ali un local social, al que vai ter cousas. E eu que quero deixar un día que case mandarín, vale? Que os controles se aparecen todo tirado por outra. Que di, o control hai, porque ten que haber un control. Entón, se hai control, o edificio que queda planteamento. Ali onde hai un edificio que se usa, ou aquí no Concello veñen a facer vandalismo. Veñen a facer vandalismo aquí. Pero o Concello está aquí. Estás usando. E o Concello está ali. Dá exactamente igual. Dá exactamente igual. Cada cousa está ali. Dá Que exactamente está onde está, entonces, cada cousa ten que ter un tratamiento. Vale. Entendo que se poida poñer cámaras de videovigilancia, por exemplo, na zona de autocaravanas, non? Porque parece un espazo tranquilo, pero tamén pode ser un espazo peligroso. En todo caso, temos un plan de igualdade vigente, que ás veces tampouco respetado as cosas. Pero hai espacios como polivalente que está totalmente sin uso, en canto se lle empeza a dar uso, eso non vai pasar. Vale. Pero a noite hai que son noite pura. Eso non vai pasar. Bueno, por ejemplo, eu vou voltar na casa, non? Hai algún acordo que sabemos, todo o mundo sabemos o edificio que ver, e había un acordo de teoría de cesión do observatorio, non? Había. Un acordo, máis ou menos, por lo menos en prensa, públicamente había un acordo sobre a cesión do observatorio. Non sei se ten algo que ver con iso. Iso non está. Iso claro que non está no presupuesto. Iso non está. No, pero pregunto se hai algún tipo de acordo con respecto a iso. Porque, de feito, teño preguntado e teño pedido algún expediente relacionado co tema do observatorio, porque saiu en prensa que había un acordo con eso e non vimos absolutamente nada. Entón, Iso non estamos, aquí estamos aprobando, son dudas que nos surxen tamén. estamos falando. Eu direi que aquí por la parte do Partido Popular intentou no momento comprar esta casa. Por que comprou? Eu sabía que normalmente esta casa, cuando es que entra a outra persona, e que desviar. Temos o mismo aquí, porque temos o mismo aquí como archivo, da pena. Pero o tema non é non hai que o archivo de a pena. É que non hai un de ampliar e de meter. Porque así, máis fácil. Que aquí temos máis. E logo vai ao observatorio. Na parte particular, estamos como xa dixemos antes, pouco para acabar con consenso, pero non é suficientemente importante como para continuar con todos os grupos, en de que reconocemos que sí, hai partidas necesarias, como o tema dos camiones, tamén da altura, do bacheo, a compra esta edificación, pero sí, de outras cousas, creo que debemos haber outras prioridades, as furgonetas non as vienen prioritarias, pero que dentro de pouco hai máis furgonetas para traballadores. Temos aquí gasto tamén de 100.000 euros para cambio de función no auditorio de Gres, que responde claramente a un error no proxecto anterior, que hai que ver como se estuvo previsto. Hai unha cousa, e quero deixar unha referente clara. Ese diñeiro que tiene que ir unha medida o ascensor non coste ese diñeiro. O que pasa é que normalmente, cando te vas a pasar unha hoja, a normativa está que decir e que vai pasar unha hoja a toda. Finalmente, todo o cableado que ten non cumpre a normativa, pero a normativa xa existía. Eu todo porque en aquel momento non tiene un cableado que tiene que meter, e ahora mismo hai que levantar todo o cableado que hai e meter o cableado lá. Por eso se puede dar prohibimiento. Non estou falando desses casos, estou falando de que cando se fixo cumpliría a normativa do cableado que había. Agora, fixe unha reforma que é o ascensor que vai meter trifásica, cando non se tiña que meter trifásica. O ascensor pode quitar. Pode, pero ten monofásico,
Porque non muitísimo pasa. A ver, iso é un asesor, a ver, non é un asesor con chiringuito de... É unha planta, Non, unha casa. é unha planta. É unha planta, sí, pero a planta que Non son 10, nin 15. A velocidade, pero a ver, eso podemos discrepar moito porque, a ver, eu un asesor vídeo, non moito, pero un vídeo, é o motor monofásico, un vídeo, non é que ningún, pero ningún, Ahora son todos como faz. pero eu técnico de construcción andamento. Onda rey, es decir, tú quieres decir que realmente os ascensores métese todos en fase. Todos. Lo que dice, va a tener una plataforma donde van a entrar 6 personas de monofase. Pero, Tanto se dice así, ahora. no debemos ser, hablábamos técnicos, de una manera, y otros técnicos, combinados. Este por lo que se marrón, donde se haya anterior. Eso, proyecto. Eso normalmente é o que se pideu como subvención, que era o dinheiro que había, pideuse como subvención para montar o que era a instalación do ascenso. Non hai o que medida. Deixalo claro. Espera aí, Eso está previsto ahora mismo. ahora non. Sí, ahora non hai división. Encontramos con esto, encontramos que enganchamos ahí. ¿Qué pasó? Que la vez que, oiga, ustedes que y la normativa cambia todo. Bueno, no, es un mismo tema, vale, otro tema. Ya va. 3 anos comprar aí na serie. Iba a instalar en ese otro, ¿no? Sí. La unha partida para colocar de 13.000. Esa colocamos en reposición a los palos da madeira da varadilla de comer, eso se colocaron en reposición, la cariza, el chile, A lo que todo ten 50.000. Pero eso, ¿qué cambio está? Esa bella, como dice usted, pasó, esa bella. Bueno, está igual. Los chiquitos igual. Eso es, Non é verdade. Como que vai? Aí hai unha parte dela, pero non está completa, que se gastou para repoñer na carixa xa o ano pasado. Aí hai unha parte, esa chega. E contástela e midiste esa vez os metros que entra. 150. Sacarlle unha foto a unha pila de paus non é dicir que chegue para poñer unha barandilla nun sitio que... Vamos a gastar na carixa vostede aquí. Os que fixeron falta. Canto gastamos? Os que fixeron falta. Nada, diga a contar, canto gastamos? Os que me fixeron falta. Para os que fixeron falta... 5 pagos. Orden no tela. Bueno, é igual. Orden tela. A barandilla no medio Foi pagada aí, esa sai sai para está almacenada, e agora se pagan con Antes era- euros, era 12 ou 13.000 euros, e cando era para poñer con personal vivíase horas. No sé, Agora hai que pagar ahora algún mismo favor. son 150 metros. Sí. Que no tienen 2 metros de altura. Ya le va así. A mí. Bueno, tampouco No. se leva a final de 3 anos. No. Nos olvidamos. Eso nos olvidamos. A ver, nos olvidamos. Leva 3 anos de parar. Entonces, tenemos que comprar. Eso, Ahora no tenemos que poder, es bastante. ¿Cuál? Que es uno lo que hacemos tan mal. Porque sí, pedimos Sí, sí. Despois temos outra partida aquí recurrente, xa nos protocolos, que é o Cementerio de Nove, que xa iba a se ocupar xa grandes veces, siguen metiendo de orde cívico, porque saben que non ten máis a plan necesidade de infraestructuras. pero saltemos todo. Se tedes todo. Está todo preparadito. Sí, sí. Ahora mismo aquí dotamos de crédito y después ya trabajamos. Pues ya te a trabajar. Además que ter 20.000 euros non lle van chegar. Porque non chegaba aí Será una fase. non, a 30 nin que fan. ¿Cuál sí? Nos quedan falta 240 anos antes para 40 anos, e vai meter que vai pola mitad ahora. Eu fago lo que fago. Un tramo, otro tramo y otro tramo. Para nós, o mundo ser top de despilfar, nos vai gastar máis da Pero mitad. aquí chama de despilfarro. A mí me interesa eso. Aquí chama de despilfarro. Xa, un despilfarro para gastar 1.300.000 euros en cousas que non hai ningún futuro que está. Nos gastamos 1.300.000 euros en todos los libros que se necesitan. ¿Por qué? Porque somos afortunados. Si no sabes que tenemos 1 millón de euros, o 2 millones de euros, Pero que sabes que se podía multiplicar o proceso por cada, se buscara con financiación. entonces se nos somos aforrados,
que digo, no medio tiempo dos 2.000 euros, e por iso que aí nos queda 1,5 millón de euros, sabe? E nos queda 1.600.000 euros para poder destinar e le queda de fondo. E depois, se está de acordo, pues estamos nunha forma que nos pode tratar todo, que hai que deixar algo que nos va a camiñar por camiño, pero unha forma para decir, podemos meter aquí, podemos meter aquí. Y yo quería hacer una pregunta, esa partida de Cando falan, primeiro, hai un portavoz en cada grupo. E o portavoz é a persona que ten que dar en cada grupo. Se o día que non estea, ese portavoz, Sí, perdón. no. Haré perdonar. Sí que hai un portavoz. Se esta partida de 51.000 euros, 51.070 e pico con 60, vemos xa que temos 2 céntimos todos postos aí. E esta partida da compra da parcela do Beseiro é xa juntando con todos os propietarios. Sí, eso é un valor que se fixera no momento, que os propietarios vendían por ese importe do que está valorado. E foi o que se aplicou. E o que hai? Eso é mentira. Es que sé que non podo falar, pero sí que No. Se mentira ou non mentira, eu que a valoración está firmada, parcela por parcela. Como vai poder falar? Claro que podes falar. ¿De dónde está? Pero, Home, aquí ditadura parece, pero non é. Ditadura pode parecer, pero non é. eu solamente quería preguntar se ten unha relación con o propietario. eu estaba sempre presente. Os que estaba presente cando houve ese reunión. Daquelas, así se ve. Pero naquelas, claro, o cambiou do pantano. Outra pregunta, a compra das superficies serían as superficies inteiras? Das fincas. Cada un vende a súa propiedade. Cada unha da súa propiedade. Pero sería E aí hai valor de propiedade. sería a propiedade inteira. Pero non é. E cada un ten a súa parcela. Sí, pero dentro da parcela, usted collería toda a parcela. Da parcela, para que compre toda a parcela. Toda o propietario. E non comprar un caso propietario, porque non caso. Se comprar a parcela inteira, va a comprar caso. Se lo iba hasta a casa dela. Vale, claro. Eso quería saber. Pasamos a votación. No, perdón, con respecto a unha solución. Pero canto prueba que sai? Bueno, é que A solución Comentar que claro, vai hacia o Partido Popular sobre a compra da edificación esta, temos que aclarar, que en ese momento o Partido Popular, o grupo de goberno nese momento, pues había unha valoración feita entregouse aos dueños, e cual non estaba de acordo porque esa valoración decía que non estaba valorado polo precio real do edificio. Nos preguntámonos se había unha valoración como ustedes agora, e máis que había en aquel momento que a valoración que fixera fixa. É dicir, tamén, que ese edificio, se o Ayuntamiento comprará, estaría cofinanciado pola Consellería de Presidencia, porque entraría dentro de ampliacións de casas consistentes. Carlos, con financiamento, non hai Ao mesmo tempo, dicirles tamén, que o dixo aquí o concejal, por favor, Moncho Ramón, que este 1.300.000 euros, se usted buscar a financiación da Diputación, da Xunta ou da Europa, podían multiplicar por 3. Podían multiplicar por 3. Pero aquí é gastarse os aforros de todos os veciños, é gastarse. Eu quixera saber Despilfarralo así. Eu quixera saber o que oceano. Pois, Marco, te dixo. Pois, tamén que estaba non o vexo aí, non? Eu pensamos que 2.700.000 euros para que empezara a compromiso, que era unha Tamén prioridade. Cando tomou o señor concejal aquí tomado posesión, que te dixo que non. Primeiro que iba a facer, que era a súa prioridade, era poñer o polígono en marcha. Fusilaron ese diñeiro, non se sabe ni onde se gastou, e sí que dixo que o doble de peculiar, porque falaba, se decía por nós, mire, non funcionaron, eu queríamos recordar, podemos comprar aquí, por menos 7 euros, máis de 7 euros, tío. Vamos con millóns de euros. xa se ve como gestiona vostede.
desta inversión non buscou ningún centro fora do Cerraría en cuestión de poucos días. Incluso vostede fixo unha petición á Diputación e dixo, oye, a través dos planes de Diputación tenemos que financiar. Eu comento outra vez eso. Retira e valora o que vos dixamos. Pero pasa a votación. Votos a favor. Votos contra. Temos o ben resolver. Era tan fácil como retiralo e reformular as cousas. Bueno, Pero máis, se manda a pensión, Sí. no, mira, O 926/2021. Vale, este para resolver os recursos de reposición ou para a modificación puntual da RPT, nada, como vos expliquei en comisión informativa, sería para estimar os 3 recursos da técnica de emprego auxiliar de biblioteca administrativa de intervención e tesourería e desestimar o da dirección da residencia, vale? No caso da técnica da auxiliar de biblioteca da administrativa, pois sí que se corroborou que as funcións que decían que facían a maiores, pois que eran certas, entón, bueno, aplicamos a correspondente modificación na RPT, os seus complementos de tanto específicos como de destino. E no caso de a dirección de residencia, bueno, observouse que as funcións que decía que facían maiores que xa estaban na RPT, só con outras palabras, entón, bueno, corresponde desestimar o mesmo. Isto era que en el recurso del año pasado decíamos aquí que estas personas estaban incluidas en la legislación normal y se falta que cubrían para que se pudiera en los. Sí. Neste caso, sí. Estas 3, sí. A cuarta, non. Estas personas, respecto a los compañeros, tienen un prejuicio. Non, o prexuicio ven de antes. Recordamos que a RPT de 2008 o prexuicio xa ven de moitos anos. Pagado por seus compañeros. E somos nós. Pagado por seus compañeros. Sí, por moitos anos. Pasada. Así. Sí, bueno, pero sí, do ano pasado. Sí, a modificación, sí, nós facemos a puntual. ¿Quién sois vosotros ahora un recurso por dice que ustedes aceptar? ¿Quién decide? No, bueno. Mostramos quién decide quién se incluye en cada plan. Si todos les correspondía, ¿quién sois vosotros? No, vamos a ver. Aí hai uns informes técnicos. Hai que contar que estas 3 persoas non contaban cun informe superior dun técnico que avalara que facían esas funcións. Entón, unha vez posto o recurso, o que se fixo foi un informe técnico de valoración que lle deu a razón. Vale. Nós non nos opoñemos a que fora esta modificación. Non tiñan un jefe de servicio realmente, así como en outros departamentos. Sí, por exemplo, en vías e obras, pois sí que había. Entonces, por iso fixo con anterioridade. Pero, de todas formas, hai modificacións puntuais que se poden facer así. A RPT é un documento vivo que se vai adaptando. Non... Non podedes Sí, ter a unha persona na indefensión de que non teña un jefe Sí. superior que informe a seu favor. Sí. vamos a ver. É o que non podo facer. Non pode ser certo que digas Sí, no, vale, pola vosa regla de 3. é a vosa responsabilidade Sí, que alguén informe. vale. Pola vosa regla de 3 estimábamos todos como queríades e tamén habería, pois neste caso, o de dirección de residencia que non correspondía. Entón, estas cousas hai que facelas ben e hai que facelas con tempo. Entón, por iso se están facendo as modificacións puntuais. Porque é preferible miralo ben, levan desde 2008 sin modificarse, desde 2008. Se insistiu. A ver. Se insistiu en un momento. Se insistiu en un momento. En que se contemplara a estas personas. Se insistiu en un momento. Vamos a ver. Entonces eu creo que no. mínimo que haber claro, si non tiñades para aquí, si tiñades dudas, pues intentar algo por otro lado, que fuera a ser ahora a través de eso, a través de tuviera que recurrir. Pero ves, o sea, nós non temos problema en recoñecer se está ben, e se eles realmente están facendo esas funcións, non hai problema, pois fai esa modificación e listo, que non, de feito, falouse hasta cos propios traballadores que a día de hoxe están ocupando os postos, e non hai problema. Non hai problema. Hay que falar ahora mismo
E rematar que realmente está a repetir sin tocar, sin igual no vino. E levaban os traballadores moitos anos loitando, que nós cando chegamos aquí clamaba el cielo. Clamaba el cielo. Sí, pero bueno, desde o 2008 hasta 2019 que chegamos nós non tocastes nada. Bueno, pero de 2008 a 2019 só tiñades moitos anos. Xa. O que pasa é que nós arreglamos en 6 anos o que vos levades facendo mal 29. Non me interesa falar de contra, non interesa. Qué barbaridad, además en 6 años. Sí, moitas Entonces, cousas. E ainda queda moito por arreglar. Claro, se te arreglastes tú de 29 anos, me cago en Dios. Te apuraste, parece que non. Bueno, ainda queda moito, pero bueno, que moitas cousas xa se arreglamos, sí. Igual. Bueno, Ou moi pouco, moi mal. É certo que na mesa de negociación había un acordo falado cos sindicatos de que se iba a facer esta modificación anualmente, que se iban a ir mellorando as condicións dos traballadores e traballadoras. Tamén é certo que nós insistimos moito en que debían ser todos xuntos, porque ao final o que se ve é que hai un agravio con respecto á xente que ven a posteriori, non? Non podemos estar en contra de mellorar as condicións dos traballadores, pero si estamos en contra das formas, non? Non do fondo, pero si das formas, porque isto ao final foi sacado adiante gracias a que os traballadores presionaron, fixeron o seu traballo e como non se lles facía caso, tiveron que recurrir, non? Por lo tanto, vamos a este apartado, nada máis. Non é que me fixera caso, é que nós deixamos que iba por atrás. Entonces, que iba o mínimo que estaba no organismo. Pero fixetes caso de que tiña que ser todo o xogo. Entonces, Se non é desta maneira, eso que dis, sí. Pero que son, mira, son tan convencido eu como as cosas tal. Por la parte del Partido Popular. Nós compartimos a opinión tamén da oposición, pero que non son as formas, porque faz unha aceleración que todo o mundo diría claramente que tiña razón, contratas unha empresa, di que non ten razón, ten que gastar cargo do seu bolsillo, fazer recursos, perder tempo, al final contratase outra empresa distinta para que dé razón aos traballadores e que se lleve do principio que tiñan razón. A excepción dunha, que creo que claramente está perdendo o móvil por parte deste goberno hacia esta traballadora. Bueno, aí, Entre as funcións, vou esperar a que acabes. Vou esperar a que acabes. que está radicada, que é traballadora social na residencia, e o que pone a RPC é que ten que instituir a traballadora social no concello, non na residencia. Por tanto, aí, Non pode ser porque está contratada como isso. está na RPC que pode instituir. E a quen está sustituindo. Ten que haber 3 traballadores na residencia por contrato. É que está. E quen é responsable de Quen verificar que non hai. Está a director. E pode. Está. E quen faz? É quen lles manda facer. Exactamente. Pero bueno, xa independentemente deso, para que se vexa que nós non temos nada en contra de ninguén, isto é un informe técnico que non ten nada que ver con nós, pero ainda a maiores deso, tivemos un reciente juicio, precisamente, pois, ca dirección de residencia, no cal o juicio, bueno, o juez neste caso nos deu a razón, entón, non hai máis que dicir, eu non vou ir en contra nin dun juez, nin en contra dun técnico, realmente non corresponde a subida, claro, pero que o juicio precisamente era pela RPT, porque supuestamente facía superiores categorías, cando non é así. O sea, non é que o digamos nós, é que o demostran os técnicos e, neste caso, pois, os jueces. Entón, nós aí non temos moito máis que aportar. Se tivera razón, igual que tiveron, pois, neste caso, estas 3 persoas que tamén meteron o recurso, pois, simplemente aplicabas e xa está. Cal é o problema? Nada, pois, en xulgado, para que sepades, a sentencia foi positiva, neste caso, bueno, negativa para ela, positiva para o Concello, que realmente ven saber que bueno, fai as funcións que fai, que xa están incluídas na RPT, ni máis ni menos.
Aquí dá a sensación que nós temos que pagar Claro, é que un diñeiro que non está incluído na RPT. Se está incluído, por que se paga? E, bueno, se non metes no RPT, que tens que facer, que o tens contemplado para facer aquelas funcións, e agora mismo que estamos sobre o diñeiro, e parece que no caso deste, o que acaba de decir agora mismo a concelleira Mireia, que dice, se vai iso é, que está dicindo, que está reclamando por funcións, aparte, en contra, que é un xuez, e che está dicindo que non, que che fai, non che toma en consideración todo aquilo que estás alegando, que creo que te dou seguir problema. Pois que para mí é que estará aquí, non podemos desde aquí. Vamos a ver, nos préstanos unha dura de pinta máis comprar un informe adaptado ás necesidades do alcalde para que diga, despois de que estas traballadoras presentaron un recurso contencioso, a parte do Concello se chame a que saquen ese recurso. Entonces, é que por parte do alcalde e as orellas ao logo, pero que é máis lamentable que eles vean o informe da empresa, da última empresa, se ven prácticamente solamente o único contra unha persona concretamente, pues cambia un pouco que a filosofía de interpretar o que cada un quer na súa relación de postos de traballo. Entonces entendemos que para unos sí, para outros non. Desde o punto de vista noso, que hai un que trasfondo aí. Nós sí que loitamos para que estes traballadores se recoñecera a todos, se recoñecera a todos igual, e vemos que nos vámonos a abster nesta votación, porque non se está tratando a todos os traballadores por igual, e incluso se difícil gastar dinheiro, porque votamos só ahora o dinheiro se chamou para intentar chegar a uns entendementos para que retiraran os recursos, se o Concello lle vai a pagar os gastos que os meteu. Mira, que é certo que non me acordaba, pero sí que foi así. Cando se fixo a modificación puntual da RPT, o delegado de persoal reuneuse con todos os traballadores para ver quen quería solicitar pois esa revisión da RPT. Resulta que ahora mismo dos recursos que estamos aceptando só houve unha persoa que sí que dixo que quería que se valorara a RPT súa. O resto presentaron a posteriori os recursos, o sea que nós non tiñamos constancia por aquel momento de que realmente, según eles, pois tiñan traballos de superior categoría. E iso foi certo porque foi o delegado persoal o que falou con eles. E no caso da dirección da residencia, volvemos a repetir o mismo. O sea, é que non hai nada persoal, nin hai nada en contra de ninguén. Aquí o que falan son os informes, tanto técnicos como a declaración dun xuez. Nós non compramos nada. Igual hai que ter un pouco máis de tino co que se di e como se di. Eu entendo que vostede estaba acostumbrado a isto, pero todo ladrón piensa que son de su conducción, pero non é nuestro caso. Aí estamos tribunales para poderlos aclarar. Pero vamos a ver, estou yo repetindo. O posto que vostede... Estamos que dice el informe que pagaron ustedes. Diga usted. Bueno, ningún de los postos del programa de los elegantes ha sido incluido en la modificación puntual de la RPT. Por lo tanto, se queda... Vale, pero é polo motivo que eu lle explico. Outro informe de outra... É que me está dando a razón. De outra asesoría diferente, concretamente, non sei o nombre de la que Globalia, a todas poñen o seu... Sí, é que me está dando a razón, señor Otero. Está me dando a razón. Entendemos que para uns chama para que saquen os recursos e que seguimos con a solución. É que me está dando a razón. É que algo vostedes fixeron. Non. Non chegaron a entendemento no primeiro momento. A parte, eso é certo. Cando chegaron a entendemento? Mira, unha revisión total de RPT tampouco é viable, que eso dixo a CIGA tamén. Pero xa independentemente disso, é que volve outra vez co mismo. Non, volve outra vez co mismo. Volvo a repetir. O delegado de persoal foi o que falou con todas as persoas traballadoras que poderan estar interesadas. Só houve unha que estaba interesada.
O resto, a posteriori, cando xa estaba todo feito, foi cando puxeron os recursos. O sea que, por eso hai ese primeiro informe, porque realmente eles non solicitaron a valoración da súa RPT. Pero xa independentemente deso, volvo a repetir o mesmo. No caso da dirección da residencia, nós non temos nada persoal. Hai un informe técnico e máis hai un dictamen dun xuez. Nós aí non imos facer nada. Que quere que fagamos? Que pasemos por encima dun xuez? Non imos pasar. E iso é unha realidade. No, xa está explicado, pero bueno, non hai máis onde estirar. Votos, sí. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? Vale, siguiente. É o 1011-2024. Vale, este sería a transformación para o posto de técnico medio de urbanismo en arquitecto municipal. Bueno, este era o que vos explicábamos un pouquiño xa no anterior pleno máis que trouxeramos esta mesma modificación. E sobre todo porque así podemos asumir todo tipo de informes, tanto de obra maior como de obra menor, redacción de proxectos técnicos, memorias valoradas, etcétera. A día de hoxe, co posto que hai na RPT, non se poderían, por exemplo, informar obras maiores, dirección de obras, etcétera. E, de feito, moitos dos informes que hai asinados pola anterior técnica medio de urbanismo era o que vos comentaba en comisión informativa. Se por un casual temos algunha problemática, sí que é certo que non ten moita validez legal esas firmas, porque hai informes que non lle correspondían a ela por categoría de poder firmar. Entón, que pretendemos facer con isto? Pois que o arquitecto se poida facer cargo de todo isto e evitar acudir a empresas externas con tan... Bueno, ao final non temos que recurrir tanto, xa sería moito menor, xa o propio arquitecto do Concello se pode facer cargo diso. Entón, bueno, sería para isto. Claro, unha vez que se adaptara, despois, pois, non sei cales son os plazos, porque ao final ábrese como unha plaza normal a concurso. Sí, pero hai que cambiar, o sea, a previsión é cambiar, unha vez que isto este aprobado, se está aprobado, e despois, bueno, non sei en plazos canto sería, pero bueno, queremos facer xa. Canto antes, mellor, para dotar canto antes a plaza. Aleluya, por fin. Levamos 6 anos pedindo. Pero para iso tivo que haber unha persoa contratada a dedo durante 6 anos. E agora acabades de decir que eso, que habría período que tivese que firmar informes non lle competía. Nada, moitos informes. Non, eu falaba da técnico medio de urbanismo de antes, non da empresa. Bueno, pero digo que a praza, porque se está convocando, é a que le vamos pedindo... Non, porque mira, ela é arquitecta, neste caso estábamos falando de un técnico medio, estaba ocupando un posto inferior á categoría, é como se... Non sei como... É igual, para o caso é o mismo. Para o caso é o mismo. Para o caso é o mismo, estás ocupando unha praza de funcionario. Xa, pero ti estás ocupando un posto. Ti non podes firmar como administrativo de secretaría e firmar como se fores un secretario. Realmente. Pero ahora mismo está con superiores categorías, cousa que a vosa non. Claro. Pero si non é funcionario, non poder... No, pero é arquitecto. Pode firmar, tal. Home, máis que tiña a vosa. Máis que tiña a nosa. Así está. Perdón, a nosa tiña a declaración de arquitecto. Así estamos. De arquitecto, perdón. Sí, pero estaba ocupando un posto contratada a arquitecto. firmando informes de obra maior cando non podía. Está ahora mismo tendo un arquitecto superior. Claro, que podría ser máis a xente non lado que se aquí. Iso non estamos en terra. Estamos ahora mismo aquí de que hai que notar aquí el técnico medio está de aire.
insisto, aleluya, por fin se fai, e por fin se vai a cumplir co que vamos demandando dende incluso falamos de a técnico de estuvo aquí 2 anos. con vos. A anterior, gracias. Bueno, son 2 máis 4 dunha persoa contratada de fora que non é funcionaria, pois xa son 6, non? Son máis. E o que levamos reclamando desde fai 6 anos, dende que saiu a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza no 2019. Entón, nada, non temos máis que decir que Votamos aprobemos isto dunha vez. Vamos, claro, que non es nada, que aquí no está de acordo, que a Secretaría de Servicios de Urbanismo é moi eficiente, se mostran números files que non chegan dos veciños, e, por lo tanto, é necesario este cambio, pero esperemos que as opcións para con transparencia e non como está anteriormente. aquí falta todo con transparencia. Bueno, Votos a favor. Vale, a última é o 488, que sería a creación do posto de técnico de intervención e tesourería, que basicamente, como expliquei tamén na comisión informativa no anterior pleno, este posto é precisamente porque a día de hoxe estamos cun tesoureiro acumulado, temos a administrativa de intervención e tesourería e máis temos o interventor. Que pasa? A maior de todo isto temos que ter contratado unha empresa externa. Por que? Porque xa, bueno, xa vos no 19 e 18 tamén estabades así, polo que din os informes de intervención, pero cada vez aumenta máis o nivel de traballo, cada vez hai que pedir máis solicitudes, hai que facer máis informes, etc. O persoal que hai a día de hoxe na RPT non é suficiente, por iso nos vemos na obriga de contratar unha empresa externa. Con este posto, o que pretendemos é pois, poder rescindir o contrato con esta empresa, que quede esta persoa a tempo completo e despois, se por casualidade, pois hai unha baixa en intervención, non é o mesmo que cubra un técnico de intervención que ten unha licenciatura que cubra un administrativo, porque ao fin e ao cabo non pode facer tantas tarefas, evidentemente, pola categoría que ten. Entón, bueno, sería un pouquiño pois, para dar ese apoio e poder agilizar no traballo da área de intervención, que xa sabedes que intervención, tesourería e secretaría, xa dixen en comisión informativa, se nos fallan, paralizas un concello. Entón, bueno, a día de hoxe a verdade é que estamos moi ben, pero gracias a eso, ao apoio da empresa. Entón, bueno, con este posto é o que pretendemos, pois, rescindir a empresa e quedar con ele. Nos queríamos facer unha pregunta á interventora, Perdón, pero fora de non ten nada que ver con este tema. perdón. Sí, bueno, técnico de intervención. Non, evidentemente, non. Eu estou vendo as funcións que está disponible, considero que, bueno, para ser así, para funcionar un técnico de apoyo, sería un técnico de responder, que se le da el empleo que nos pone. Espero que se subiría a lo mismo más, pero que adelantar, sí, que nos falla, que la que informaros es que intervención, se responda, pero no me tengo. Y por eso la función de un técnico de apoyo y un interventor que informar técnico de la pues otro revisa todo. Por la parte de las. Sí, por a nosa parte o que vemos é que nestes últimos anos tanto o posto de intervención como a tesourería leva bailando cada ano, prácticamente, sobre todo de intervención, menos esta última temporada, e vemos que tamén é necesario, estivo Tere de baixa, sabemos que está a próxima xubilación, que hai falta personal, pero é importante que a elección deste posto sexa, bueno,
que non haxa dúbida sobre isto, non? Decíame outro día unha compañeira que nun concello cercano decían, claro, cando entrábamos do PP entraba xente de familia, amigos e demais. Cando estuvo o PSOE, tamén. Decía, claro, por do PSOE tamén temos dereito. Vamos, sí, dereito sí, pero temos de todos, non? Lo que non entrou, ainda non entrou. Señor, temos que corregir un pouco os seus. O goberno do tempo que Bueno, eu non estou falando deste concello xa para empezar, non sei se me estás escoitando, pero bueno, aí tamén entranme certas dúbidas, non? Eu o que quero é que este tipo de asuntos se leven de maneira transparente realmente e que non haxa, bueno, que certas cousas que xa están pasando, non? Por a nosa parte non hai máis que dicir. Por a parte do Grupo Popular, Sí. Quedamos unha pregunta do punto antes na modificación da RPT, que estamos para o informe da intervención, non sei se é alternativo. Despois das alegacións e da modificación. Non estaba no expediente, pero Xa os poñía ver, por si acaso. Non corresponde, informe de intervención. na anterior que se fixo, non sei que había un informe de intervención. Non é necesario. Por este punto, pois, creemos que non é necesario un novo técnico, creo que hasta agora, bueno, os anos de que se lograron todos os espacios personal en 500.000 euros, e sin embargo os ingresos, pues nada. Entonces, si seguimos con este ritmo, a largo plazo non sei que vai ser como hacer. Eu creo que o programa está funcionando máis ou ben, non podemos estar pedindo un técnico por si hai unha baixa, que está o traballo, e non está de acordo esta creación de novo posto de intervención de servicio. Vale, nada, eu só vos vou comentar unha cousiña que, bueno, é normal que se aumente a partida de gasto de persoal, porque ao final estamos modificando as RPTs, entón, por ende, pois aumenta. Pero xa non é iso solo, senón que eu sei que ti non o sabes, pero, bueno, Jesús, teno que saber, xa de cando estaban eles nos informes de intervención, en todos os seus informes de intervención xa das súas anualidades, poñía expresamente que carecían de persoal, que necesitaban persoal. E eu recordo perfectamente cando entramos no 19, a persoa que estaba de intervención veo xunto nós e dixo, aquí fai falta unha persoa tempo constante, non chega cos que somos. E daquelas existía tesorería a tempo completo, administrativo a tempo completo e intervención a tempo completo. Así que imaginadevos. Ora aumentou moitísimo a carga de traballo porque os informes aumentan o doble, aínda que sexamos un concello pequeno temos o mismo nivel de informes que un concello máis grande, porque non los exigen, entón, bueno, é complicado. Entón, bueno, isto é unha necesidade, non é un capricho persoal, eu entendo que ti non o sabes porque non estabas por aquel entón, pero que nos informes de intervención xa se reflexa esa necesidade. Non é lógico que un interventor teña que estar todas as tardes porque non dá feito polas mañás. Unha cousa é un traballo puntual dun día. A anterior interventora tiña que estar todas as tardes exclusivamente. E isto era algo continuo que xa levaba facendo na época deles, bueno, na vosa. Entón, claro, non é un capricho persoal, isto é unha necesidade. Entón, bueno, simplemente matizar eso. Pero teño que decirle con respecto a eso, a interventora que teñamos, pues, igual había que en algunhas cousas había que cortar alguna documentación por parte de tal, pero daquela do equipo, Teresa, Margarita e a interventora que estaba, incluso creo que había un tesorero tamén, nunca tuve que contratar. Eso é mentira, sí que contratou traballos externos de contabilidade. Eso podo lle demostrar. Cerrar a contabilidade. Vale, pois outra cousa era a gestión. Estáme dando a razón. Do programa de contabilidade. Estáme dando a razón, eran 3 persoas a tempo completo, non daban feito, pois imagínense 2,5 ahora mesmo. Pero vostedes saben que a traballadores concretamente a auxiliar, perdón, a administrativa, ustedes sacan de echado ao traballo porque antes a interventora
Eso é mentira. Desplazarlo todo hacia una empresa. No, eso é mentira. Vostede sabe que houve unha baixa prolongada, entón que facemos con un interventor solo e un tesorero acumulado? Vai ser provocada No, provocada de quen? pola gestión súa, Por qué? pola gestión de ustedes. Bueno, eu penso que tiña que ter cuidado co que di, porque entón, cando estivo usted, tiña que estar todo o Concello de baixa. Eu non lle digo máis. Porque nós, cando chegamos aquí, a xente estaba moi queimada, moito. E foi de vostede, que non foi de nós. Sí, no estábamos. Así que... Bueno, algunas obras. Pasamos a la votación. Ese punto no se ve. No, o que podemos é matizar, que era o que estábamos falando ahora, que realmente se redacta, non pode informar. É ao revés. Se redacta os pregos, non pode informalos, e se os informa, non pode redactalos. Porque sí que pode ter potestad para informar ou redactar. Entón podemos matizalo así. E no caso de que redacte ele os pregos, ou a persoa que vai a estar os pregos, non ten potestad para podelos informar. Pero se non o redacta, se o redacta outra persoa calquera, ela sí que podería informar. Non sei, explico yo ti, Rafa. A mí non me serve. No, eu entendi todo, pero... O sea, sí que é legal, o sea, pódese facer. Pero podemos matizar eso, que se o redacta non os pode informar, e se os informa non os pode redactar. Entendes? Bueno, poñemos esa modificación. Vale. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Ciao.